Galicia pechou o mellor maio da serie histórica con 1,1 millóns de afiliados á Seguridade Social e 109.300 persoas desempregadas. Na comarca, os datos registrados melloran os de abril. Maio rematou hai apenas 2 días, pero xa se coñecen os datos relativos ao paro. Galicia finalizou o mes con 1.111.867 afiliacións á Seguridade Social, 17.061 cotizantes máis que o pasado ano. O número de persoas desempregadas tamén descendeu en 2.286 para un total de 109.355. Cifras destacadas polo conselleiro de Emprego, José González. Que se refire ao paro rexistrado, pois con algo máis de 109.000 parados temos a mellor cifra de toda a serie histórica nun mes de maio. Se vamos á comparativa interanual baixamos o paro, pero quizás o máis destacado sexa a comparativa intermensual, na que baixamos o paro un punto por riba da media nacional e somos precisamente pois a segunda comunidade autónoma na que nesa comparativa máis baixa o paro. E no que se refire ás afiliacións, con 1.111.000 afiliacións, tamén é o mellor mes de maio de toda a serie histórica. Temos 17.000 afiliacións máis que o ano pasado. E respecto de abril, hai 8.000 afiliacións máis. Creo que estes datos, digo con toda a prudencia, reflicten claramente a boa evolución do mercado laboral galego, un mercado laboral dinámico que crea ademais emprego de calidade. E isto ten moito que ver co bo comportamento tamén do noso tecido empresarial. O desemprego tamén diminúe en todos os sectores económicos. Os colectivos prioritarios, mulleres e persoas desempregadas de longa duración, contan tamén coa segunda mellor cifra de paro de toda a serie histórica. No Barbanza os datos tamén son mellores ao registrarse 2.094 parados, 78 menos que en abril. En Muros e Noia houbo 1.330 desempregados, unha caída de 44. Por concellos, a evolución é diferente. Boiro tivo en maio 531 persoas nas listas do paro, 23 menos que en abril. A Pobra do Caramiñal contou con 265 parados, unha reducción de 5 con respecto ao anterior mes. Rianxo pechou maio con 327 desempregados, un pequeno incremento de 4, mentres que Ribeira baixou do millar de parados ao contar con 971 en maio, un descenso de 54. Lousame mantense con 90 persoas na procura de emprego, un menos que abril. Noia reduciu en 3 os parados ao registrar 457. Outes pechou maio con 156 desempregados, 11 menos, mentres que Porto do Son tivo 252, unha caída de 6. Muros alcanzou os 242 parados, 16 menos que en abril, e Carnota tivo 133, un descenso de 7.